Quen? Canción dos invitados. No, que pasa que non coñezco aos invitados. É a primeira vez que os vou ver agora e estrena programa el e hoxe veñen a pintar a Mona. Aparte é unha historia brutal, porque é verdad que estuveron en Gran Hermano e en la Isla de las Tentaciones. E saliron da isla, entraron xuntos na Isla das Tentaciones e saliron xuntos. Iso non pode estar ben, hoxe veñen a pintar a Mona, a Land Rover, Hugo Pérez e Laura Tronti. Lara e Hugo, benvidos, benvidas. Gracias. A ver, estou un poquinho nervioso, Estás nervioso? Sí, porque ti eres un metecaña. Eu sou entón. metecaña, sí, xa primeiro chamelle Laura a Lara. Claro, no, metendo patas desde o principio. De onde eres, Lara? De Bueu. De Bueu. Tu eres de Bueu. Él tamén. Pero americana era tamén. Como americana. Meu pai era americano. Bueno, pode ser buena persona Pero... igual, Sí. sí, era Porque boa ahora es persoa. americano de Estados Unidos. De Boston, sí. Ostra, Boston, Ostras, aí está Boston, Pero non fomos alá, ni... No, a Nueva York fomos. No, porque aquí en Galicia estás de maravilla. Pero tú onde naciste? Tú naciste aquí en... No, sí. Tú Eu naciste nacín aquí, sí. en Bueu? Sí. Pero tú eres de Bueu tamén, ou non? Sí. Eu sí, de Cela. Somos os dous ali. Pero entón vos conociste vos en Bueu? Sí. Pero tú fucha Gran Hermano e ela non? Non, non nos Eu fun coñecíamos. cando cumplín 18 anos coa cabra. A donde? Alá. A Gran Hermano tiña 18 anos? Sí. Claro, a ti traballar non te interesaba. No. Eu son... Claro, porque que No. tes 18 anos... Espera, É como, primeiro proba a facer algo. Tes toda a razón do mundo, pero eu levo traballando dende os 16 en hostelería. Pero é verdad que despois, unha vez, falando cos abuelos, dixenlle, mira, eu cando cumpla 18 anos quero vivir do conto. E agora, Ostras. 12 anos despois, sigo vivindo do Dixócheme conto. cunha cabra. Con esa. Con esa. Pero a cabra non iría a Gran Hermano. Sí, ten 14 anos agora. Como que foi a cabra? Pero eu non vin eso. Non, porque non estás no Pero en mundo. que ano foi eso? No 2014. E fuche que a cabra? Era un yogurín. Pero, e ganache, non? No. No, ganei... Pois ela dixo, non, en plan, no. No, ganei algo, pero quedei quinto, Quero Pero dicir, aí non vos nin tan mal. conocíades? Non. Oh, sí, vale. No, despois eu, un par de anos despois, mireina nun furancho, e ali foi cando tirei eu a caña. Estabas nun furancho, traballando ou... No, bebendo. Bebendo, eu tamén. Bebendo, sí, sí. Ali estaba. A que se vai o furancho? Como que tirache a caña? Entrache tú a ela ou foi ela a ti? Eu fui a preguntar... Bueno, eu a unha busquei un parvada. pouco tamén o encontro nese furancho. Vale. Sí, Cun porque amigo ela en eu creo común. que cando me mirou na tele, ¿no? No. Dixéralle, como no? Eu mireite no Dixera, Turuso. el chavalín este de Bueu, No. tal. No, que sabes, tú eres un tipo guapo. Que Eres un mentiroso. guapero. É guapo, pero sin embargo na tele regular. Pero sí, tal, moi ben. Moi guapo. Sí, Ela tamén. guapo. Tamén hai xente con bigote, me gusta moito a xente con bigote. Sí, sí. Pois ela cree que o fei. Vos entrastedes entón, pero en la Isla de las Tentaciones, Ah, tamén, Sí. tamén. entraste sí. xuntos, Sí. como parexa, e salistes máis enamorados ainda. A verdad que sí, estábamos en un Pediume momento matrimonio, malísimo. Ainda nos casamos. Pero tuvemos un fillo e vamos a por segundo. Sí. Quero Porque ti dicir. interesa che casarte. Eu quero E casarme. aí estamos. Joder, aí sego fatal. Isto. No, Iso aí foi... Aí está... Aí foi na boda de Peleteiro, que aí estabas ti tamén. No. Mirámonos Foi de na lesos, Lucía. como Eu non? estaba na boda de Ana Peleteiro. Sí, E nós pero tamén. eu Pero estaba non- máis con Sursiño, con Natalia, así. Vale, vale. Coincidimos, Esa boda de pero... Lucía. Pero que pasa? Peleteiro. Tedes un neno, unha nena? De 2 anos, Nico. Un neno de 2 anos? Que maravilla. E outro en camiño. Que dices? ¡Oh, qué bonito! ¡Qué guai! Maravilla. Cando hai puntería, Roberto... Nico se chama o pequeno. Nicolás. E vivides en Bueu. Sí. Vamos falar do programa, non? Co final é o Claro, que claro, viñemos, non? vimos Venga, aquí, vamos para a mesa. Un aplauso para ele. Vamos por aquí. Gracias. Por aí, por favor. Hostia, ¿qué? Dame igual. Somos animais. Se chama o programa, Home, que entón. ven agora a continuación do Land Rover. E, en principio, a min contaronme que, iba a dicir ti, vos vivides no rural, na aldea, con animais.
A que lle chamamos animais? Que animais? A ver, vivimos no piso sí, con... no piso temos con dous dous cans. cans. Vivir Pero a vivimos cabra, nun onde está a piso. cabra? A cabra na casa dos meus pais. Ah, que se jodan, que No, esa cabra... está ali ao lado. Non se jode que a estas 7 da mañán todos os días tira para arriba. Pero vivides nun piso, en Sí, Bueu. en Bueu. Estamos proyectando unha casa tamén. Ali en Bueu. Sí. Sí. Se vienen cositas, ¿no? Sí. E tedes dous cas. Dous cans, sí. Nala e Roma. Vale, e na de teu pai, entón, que hai? Temos dous cans máis, un Ai, border ai. collie e un labrador, temos unha burra, temos Burra, guau, que bonito. unha burra, Margarita. Margaret, eu chamolle Margaret, pero porque hai confianza. Despois temos... Margaret. Pero iso eu, ti Margarita. E despois temos a Rubia que é a cabra, que ten 14 aniños, é a abuela dali. Ai, Temos a Benito. Benito, o gato Benito. Que é o mellor do mundo. Regaloume un veciño e sígueme a todas partes. Vamos ao monte a camiñar. Fomos iso é de un casa crack. rural con él. De casa rural a Ribeira Sacra con el. Este Benito apuntas a Era toda. burra. Temos ocas, temos pavos, temos jaliñas e moito traballo. Sí. Porque a verdade que dan traballo. Pero despois... Que maravilla. A mí A burra é encanta. espectacular, Preciosa, Pois se sabes a historia, flipas. Por qué? É que é moi bonita a burra, Pois Sí, mira, moi bonita. unha seguidora de Salceda Caselas faloume unha vez porque eu subí unha historia dun burro dicindo, joder, quero un burro, tal. E faloume, dixo, me teño unha burra que quería desfacerme dela porque teño máis cabalos, pero... Dito así... No, Ya. no, pero quero darllo a alguén que sepa que vai a cuidar ben, tal. A rapaza encantadora. Era unha familia con 4 nenos, tal. Mandoume un vídeo a burra cos nenos e dixen eu quero esta burra. Como se chama? Margarita. Vou para lá. E fun ali a mirala e despois trousena de Salceda de Caselas a Bueu andando 90 kilómetros. No. E dormimos en tienda de campaña eu, un colega e Margaret. Espera. É verdad, é verdad. A ver, Robert. ...90 kilómetros andando... En 3 días, 30 kilómetros ao día. Como o camiño de Santiago, pero o camiño a Bueu. Pero non pensache levar... Hai uns transportes. Mira, Pero hai sempre- transportes. O precio do transporte non era tanto, porque eran 150 euros. Pero o rollo é que Margarita igual se estresaba. agobiaba ou estresaba. Onde se E agobia dixen andando eu- 90 kilómetros. Xa, pero escoita. Eu dixen desde o primeiro minuto quero facer un vínculo con ela igual que coa cabra. Entón, 90 kilómetros, 3 días camiñando, 24 horas do día, pois fixemos un vínculo de maravilla. E onde che ven a ti todo eso dos animais? De pequeno xa, eu Os sempre avós. vivín na aldea, e os abuelos, e incluso meus pais, sempre tuvemos animales na casa, e creo que ao final os animales, os animales aprendese moito, porque eu creo que non teñen maldad. Non é como os humanos, que nós estamos un pouco... Pode ser, os animais Jodidos. teñen unha cosa que... Quero dicir, non minten, non interpretan. Non minten. Non, Temos che, a- non che fan pensar unha cousa por outra, Por outra. como fai o ser humano, non? Temos a oca, que é un pouco revirada, pero é revirada, xa miras vir. Explico, A ver, non ven por detrás. A ver, igual que che compro o da burra, collerlle cariño a unha oca. Ai, non, son boiñas, moi... Sí. A femia é moi boa, moi boa. O O macho é máis macho é revirado. máis... Como se Sí. chama a oca? Coco é esta. E tu chámalas e veñen. Bueno, máis ou menos. A Gaspar. Levo millo e aí nunca Mais ou falla. menos quer dicir que chámalas e non veñen. No, con millo nunca fallan, isto é así. E a ti gustaban os animais? A mí antes, sí, ¿verdad? desde pequena, sí. Vale, menos mal. Es cierto que ocas e así nunca pensei, pero Home, unha catiños, cans, sí. Pero Tiña o moitos. rollo é que quere levar todos para o piso, non o piso xa con rapaz, con dous cans, quero dicir, o Home, piso non me tampouco metas- é limitado. non me é limitado. metas a burra no No. piso. A burra no piso, No. iso, no. Xa, a ver, tú vas facer a continuación ben o programa e está el falando de animais, pero a mí xa os cans a veces nos pisos, eu teña dúda de si... Pero non eu- sei, eu non entendo creo que de se adaptan, Bueno, ¿eh? estas durmen no piso, pero pasan toda a vida na calle. E porque gatos son- tedes gatos? Benito. No, Benito solo. Benitiño. Entón, tú podrás saberme por que o meu gato me mexa na fruta. Pa que non a coma, seguro. É listo, entonces non... Entonces, Eu a Benito a ver se acostumbro así tamén. Vale, a continuación, dime un pouco de que vai o programa, porque eu, ben a verdade, vin pouco. Hai promocións que se ve así, ven sus animais, ves a ti cos Sí, animais. así escasas, ¿no? Sí, claro. Pero iso é pa facer Pois non máis digas ganas. nada. Para facer hype. Bien, No, eu teño que dicilo. Ah, vale, pues entonces dice. Ven falar do Digo. programa, ¿no? Veña, digo. Como que iba a falar do libro. pero pois que é se o falas mismo. moito do programa, non sei. No, pero dou así datos. Veña, dá datos. Explico, veña, así dá está datos. ben, ¿no? Dá datos. E que datos dou, a ver.
Nada, é un programa basado en animais, recorremos Galicia. Pero sales tú na túa casa... Eu son o presentador ali. Vale, pero onde discurre a historia? Pois mira, por toda Galicia, buscamos... tú vas ás casas? Sí, buscamos familia, entramos hasta a cociña, como aquí máis ou menos. Pero vente un día a gravar a miña casa co tema do gato que me Pois mira. Pero iso para temporada 2, Claro. porque esta está Pero tú eres unha grabada. especie que amaestrador de animais. No. No, eu non. non. Eu vou cun adiestrador, eu son un pouco que conoce a familia, e o que tú non fas nada. No, a ver. Bueno, él monta- O meu papel é monta. No, dices, eu vou co adiestrador, Eu que tú que és o considero chofer. No, o chofer máis ou Sí, menos. sí, Máis sí, ou xa menos. está. Máis ou menos. Ia ser o programa Somos Animais e o chofer. Se non vos importa, quería falar, como estuvestes na Isla de las Tentaciones, que é unha cousa que lle gusta moito a Eva Iglesias. Non velo, porque velo non ve, pero gusta lle meter mierda. Un aplauso grande para Eva Iglesias, aquí está. Queimeime. Como que te queimache? Queimeime cas planchas do pelo. Pero tú non toques a nada. Son peligrosos. Xa, por non Tú saber tens que ter unha usalas. persona que che faga iso todo. Non me dá pa tanto, Roberto. Non me dá pa Non tanto. lle pagas tanto. Claro. Tú bichos, de seguro que os bichos en redes sociales, ou... A mí me gusta ellos salseo. Eu non me Ten entero. pinta, ten pinta. Que De me Gran gusta. Hermano da Cabra, acordaste, non? Acórdome del Gran Hermano e acórdome dos dous en la Isla de las Tentaciones. Que creo que Fai é un das, resumen rápido. é das poucas parexas que entraron na Isla das Tentaciones que entraron e saliron igual. Eu tiño unha teoría sobre eso. A xente di, sodes o claro exemplo De que o amor Sí, existe, de ¿no? que o amor existe. E claro, iso é unha presión tamén de cara. Pero como existe? Pero vamos a ver. Sí, É unha presión, a Aunque verdade. existe... A xente somos o claro exemplo, según moita xente, vamos. Ostras, é que eso é difícil, eh? É que a min ese rollo, tú, por exemplo, vale, eu estou enamorado desta señora, estamos enamorados, eu estou enamorado dela. Pero se todos os días me metes a alguén na casa, todos os días, aí roza que te A roza. ver, eu pensei que iba a cair. Eu pensei Sí, que iba a caer. el Lara tamén o sabía. Nos me íbamos digas ali a disalo. Ti pensabas que ele iba a caer e ti estabas segura que ti non ibas caer. Nos Sí, estábamos eso. nun momento moi Eu malo. sí. Non me lo creo. Entón por iso decidimos ir. Eu non quería ir Pero ali. vos canto tempo levades xuntos? Canto tempo 10 levades anos. namorados? 10 anos. Bueno, pero con pausas aí dun ano. No. E metedeslle pausa polo medio. Sí, claro. Hai que pausar. Eso, Iso é unha boa táctica, eh? ese é bueno, Un ano sí, un ano non. Un ano sí, un ano non. No, a ver, tampouco foi así, pero... Mas está ben, Sí. Para cantar. No, Das pero pausas é un eu tema, quero saber, cando entrastedes na casa, canto tempo levabades? Empezamos en 2016. Debíamos 16, levar 5 ou 6 anos, non? Ah, bueno, xa levabades. Con un ano Sí, sí, malo. sí. Con ano malo. Levábamos un ano anterior Ostras, moi un ano- malo. un ano inteiro malo. E cando nos chegou, bueno, porque a este non estaba chamada, moi ben na cabeza. dixemos, non sabemos moi ben que facer. E Lara dice, mira, pois vamos, É o destino. e agora, se me deixas, aí sí que non hai volta atrás. E dixe yo, bueno, Pasado. pois debe ser a... Ostras, era como un último Entón intento. íbamos ali e tal. Eu, a verdad que era era un... Ibas a ver. Ibas a ver. Ibas a ver. Pero ao final salí cerrado. Pero vos os tentadores na casa non vos miraban raro, como dicindo, estes dous igual non entenderon o Iban a formato. piñón, Iban a piñón. Sí, no? Iban a Non, porque, machada. pero a ver, as túas. As Os miñas, meus, sí. os meus non. Pero Non, eu, eran moi nena- respetuosos. A Aparte, ver, eu teño mala hostia, así mira, que como pasar- Sí, sí, sí. Xa se che veu tamén. Xa se... ¿Cómo no? Cuidado co café. E entonces, ao final, cal é... Claro, para de vos aí un momento, entón. Claro, vos tuvestes que aprender moito de todo Pero eso sí. todo este proceso. Non digo xa, non falo do programa, Digo, de estar enamorado, non sei que, entonces, cal é a clave, entonces? aguantarnos. No, me A digas clave, eso. non Non me sei. digas eso. Eu Home, a miña es que vida al final encantábame, nadie, ¿no? Entón, nadie é perfecto. Aguantarnos, no. ti cando estás ali, Eu son Roberto, da idea que ou é fácil ou é imposible. Ou va... Fácil non é. Hai que estar a aí ver, día a día. Unha relación de 10 anos fácil non é. Por qué? A mí non é fácil. Porque hai discusións, porque hai momentos bons, hai momentos non tan bons, hai momentos regular. E non se pode facer sen caixa de discusións, ou que pasa? Non se Ai, pode no, a facer. mí non me gusta, Sin El qué? discusión. A mí gusta discutir tamén. Bueno, Eu lineal, tens que moi estar- lineal non me gusta. Tens que estar de acordo en todo e non estamos de acordo en todo. E somos moi E diferentes. sobre todo entendo que tamén vos cambiou tendo O rapaz. o rapaz. Sí, E pero agora eso outro. hizo todo a mellor. Nico, sí. Foi a mellor? Sí, Sí. sí. Home, Pero claro. porque tamén É Nico que é un é unha santo, maravilla é un de santiño. rapaz. É un santiño, juro. Pero cando veñen No, fillos, as relacións tamén se enfrían un pouco Bueno, máis. pero eu creo que No, cando tes no. un fillo, sobre todo ao principio entendo que tú eres consciente de que estás no camiño acertado.
Entendo, o Enfriar neno, non se o enfriou neno que ven outro en camiño, quero dicir. Iso é así. tentouse. Ou non? Que temos unha cousa tan bonita, xa non me acordaba, acabo de vela agora, tú sabes o que? Sí. Oh, Unha sorpresa. temos unha cousa Ui, a bonita. sorpresa justo en Yalara. Ah, sí, a mí me encantan, a él non. A mí non moito. Pero bueno, aquí por aí va a pois cara. está un pouco máis enfocada para ti. Así? Sí. Un animal? Mira pa aí, mira pa Pa aí. Xurxo, mira Xurxiño ali como pinta. Xurxo está pintando... Está concentrado, tío, Dame medo a ver o que está pintando Xurxo. Está pintando a unha persona do público, a ver se Está se pintando a reconoce. mona, non Sabe que Dios. Hugo, aí está Xurxo, mira. Mira, a pon pose de artista e todo. Pois mira pa pantalla, Hugo, porque, bueno, como ahora xa eres compañeiro noso da Televisión de Galicia, empezas programa hoxe, e queremos che dar un cariño. Ah, moi ben. E nós neste programa, a verdad, que entendemos moito o cariño da maneira que vamos facer a continuación. Mira quen che quere saludar. Hola, moi boas noites. Hola. Oh. Hola, abuelo. Can son? Pois mira, estábamos no camerino Lara e eu e díxenlle, joder, que dame moita pena non avisar os abuelos de vir, porque no público iban a pasar ben, e a verdad que están super orgullosos, bueno, de min e eu super deles, porque para min os abuelos son as mellores persoas do mundo. Manolo, Lola, moi boa noite. Hola, Boas noites. Tamén nós te queremos a ti. Ay. Pero biche que lle quedou... E ademais, ti porque non me conoces e porque non me siguen nas redes sociales, pero o abuelo e a abuela préstanse a todo. Eu coa abuela fago unha empanada de zamburiñas, que bueno, teño a España loca que quere empanada de zamburiña da abuela Lola. Co abuelo vou labrar, planto frutales, de todo. leva a Madrid Axúdame a a gravar. todo, nunca me din que no, e pa min os quero con locura, e as outros dos tamén, pero non están. É o que hai. Pero bueno, ojalá por eternos. Disfrutalo, sí. Manolo e Lola, vistes que Hugo deulle pena de non traervos aquí, eh? Nótase. Aí está. E nós estaríamos contentos en estar aí, máximo para falar contigo tamén. Ay, qué E mal. para Oye. poñerche as pilas, porque eran os que me dicían, cuidado con Robert, cuidado con Robert. E Manolo e Lola, ten que ser tamén moi especial e moi bonito para vos a noite de hoxe, porque dentro de nada, dentro de 5 minutos, o voso neto, o voso Hugo, vai estrear un programa na Televisión de Galicia, e como que entendo que vos sodes público de toda a vida da Televisión de Galicia, tamén ten que ser unha noite moi especial para vos, non? A verdad que sí. Sí. E pasamos horas con ele, mas o teu programa tamén o estamos mirando todos os días, prácticamente. Pero va de estar nerviosos agora que empezo del, porque ainda vistes algo do programa del ou non? No, polo menos, eu non, polo menos. A ver, non mintas, algo enseñeivos, como non? Sorpresa. Podes dicilo, podes dicilo. Bueno, Pero non miramos aí, home, o das tentacións e máis o da Gran Hermano, pues sí, claro. É que claro, eles están moi acostumbrados e levan a rajatabla, E que cando foi de Gran Hermano e da Islas Tentacións, eu sabía no igual un mes antes, e díxenlle, non dicir nada, e eles non lle dixeron nada a nadie. Se quitan os cartos, eh? Claro, a ver, é traballo. Xa sabes que a mí gusta vivir do conto. E Manolo e Lola, onde lle ven entón o dos animales a Hugo? de onde lle veñen? Sí, a afición aos animais. Home, pois o cariño colleulle el, pero porque nós tiñamos tamén animales na casa. Porque o abuelo ten animales. Entonces ese sería o motivo. E cando foi para Gran Hermano, incluso por Reis, quiso que lle regaláramos unha cabra. É E regalo dixen suyo. eu, pero ti como queres unha cabra para ir de viaxe con ela ou que queres facer? Non, regalastes má 2 anos Entón antes. se quitou un tío para que yo fora a comprar. E pagámoslo nós. E fomos ali e Canto costou a cabra? Unha cabra. Canto Pois costou? eu non me acordo, se non lle acorda a ele, a mí se non me Creo que acordo. foron 75. Mira, Non foi cara a cabra, non foi cara. é ben invertido, No. é ben invertido. Foi do que entraches en Gran Hermano. Que fora para él que non cabra. Ten 14 anos. Manolo e Lola, gracias por aceptar entrar para saludalo e darlle este cariño e gracias por vernos, que para nós é moi importante. Moitas gracias. Gracias, abuelo. Tamén. Digo gracias. Digo gracias. Besiño. Chao. Vale.
bonitos. Ya, más majo. Antes de que empece Somos Animais, quedame dúas cousas aínda. Temos que ver o que pintou Xurxo, pero antes vades poder disfrutar en directo dun fenómeno, dun chaval da Coruña que quedou terceiro en Operación Triunfo, na última edición de Operación Triunfo, un chaval que tamén arrasou nas redes e é un fenómeno, está hoxe aquí no Land Rover, Tiño! Que tal, Tiño, como estás? Moi ben, moi ben. Moi contento de Como me estaros mola que veñas aquí a cantar en directo ca nosa banda. aquí. Sí, a verdade é que un placer. Estivemos antes ensayando. E aparte xente que canta de verdad como a ti, porque en Operación Triunfo cantabades. Home, Aí non había nin estaría playback, ben, nin trampa, nin nada. Como aquí. Quedache terceiro, quedache contento. Quedei moi contento, home, moi contento. Que tipo de carreira queres facer? Que soñas? Que tipo de carreira soña Tiño? Pois mira, eu non son unha persona como de ambicións así de como de chear un estadio. Eu quero facer o que a min me gusta, que teña a miña xente que tamén lle guste o que a min me gusta, non? E que poida Estar cómodo no que fas, estar non? cómodo no que fago, totalmente. E iso, de eso vai esta canción, este de Cuando se apagan los focos? Bueno, mira, pois pode ter parte que ver, porque ao final eu considero unha persona como moi sinxela. Pero que estás no foco ahora. Claro. Entón, como que me gusta tamén a parte de, pois, chegar a casa e estar ben con todo. Che que estás, sabes que se nota que estás en paz contigo. Gracias. Vámonos a escoitar en directo a Tiño cantándonos esta Cuando se apaguen los focos. Aplauso grande para él. Ayer lloré mirando tu foto y pensé que no podía aguantar otra mañana despertándome tan lejos de mi hogar. Y si pudiera estar a tu lado, sé que no dudaría más. Te echo de menos y no te dejo de pensar. Y sé que aunque busque otra manera de encontrar sin ti mi paz, me sentiría vacío y no sabría dónde empezar. Así que de tu mano voy a estar. Cuando se apaguen los focos y vuelva la realidad, sé que estaré como loco por verte en casa llegar. Y la soledad que antes sentía de despertar no volverá. Cuando volvamos a hablar, cuando volvamos a hablar, cuando volvamos a hablar, cuando volvamos a hablar. Y sé que aunque busque otra manera de encontrar sin ti mi paz, me sentiría vacío y no sabría dónde empezar. Así que de tu mano voy a estar. Y cuando se apaguen los focos y vuelva la realidad, sé que estaré como loco por verte en casa al llegar. La soledad que antes sentía al despertar no volverá. Cuando volvamos a hablar, cuando volvamos a hablar, cuando volvamos a hablar, cuando volvamos a hablar. La soledad que antes sentía despertar no volverá. Cuando volvamos a hablar, cuando volvamos a hablar, cuando volvamos a hablar, cuando volvamos a hablar. Gracias, Tiño. Dende a Coruña para o mundo. E agora, atención, luces arriba, porque Xurxo acabou o seu dibuixo. O reto era o seguinte, Xurxo pintou unha persona do público. Vente para aquí, Xurxo. O reto é o seguinte, que lle demos a volta ao dibuixo e que haxa unha persona no público que diga sí, Sí. son eu.
A ver si pasa, porque isto é un cuadro. Este cuadro nuns anos vale unha pasta, Preparado, xente do público, se alguén pensa que é el, por favor, que se poña de pé, vale? A ver, preparados. A ver, é igual que a persoa que eu dibuixei. Sí, igualito. Que levanta a mão. Pero é que eu non vexo a naide que se parezca a esta persona que hai aquí. Quen é? A ver, ten que ser alguén. Quen? Pero onde está? Non hai. Marchou. Pero como se pode ser tan inútil de que a persona que está aí non vexa que el? É que onde está? Está no baño. Non. É que só pode haber unha razón, que é que esta persona non está no público. A ver, Robert, espera, creo que sí, Está aí, Xurxo. Está allí. E onde está? A ti sona xa cara, Está ali, ó. Por que? Home, eu collí un número azar. Non, digo, se te sona a cara. No, Non te sona a cara. É aquela dali, non é? non serei eu. No, Pintaste-me a min? ti non tes gafas. Non ves, non é Spiderman. Que? Teño que conocela? Que? Eu creo que debías conocela porque lle demos unha foto de túa nai. Ay, mira, pobre. Bueno, Pero bastante, Está guapísima, Ves? Igual. le voy a echar de regalo. Nin Eva conoceu a súa nai. Ves? Por favor, podesme regalar o cuadro? Todo para ti. Pero que, non, pon outra vez o dupli, que non se parece nada. Ai, pobre Como miña que non? nai, Dios As mío. gafas roxas. Sí, igualita. O polo verde. A ver, un aire ten. Un aire. Las tetas, sí. sí. Unha treboada. Un aire. Oye, lévalo firmado por Xurxo, Me. Hombre, pero eso vou non meter... Pero vouche mandar unha... Vouche poñer na cabeceira da cama de miña nai. Ai. Me vou poñer ali. Non, pode ser túa nai se lle pasou por riba o tráiler da Panorama. Está asustada. É que os ollos... Qué Non cabrón. teñen nin idea, non? Os ollos non capto ben os ollos. O resto sí, Que estilo é este? Barroco. Pois que mira, polo mismo, demos unha sorpresa a ti e outra sorpresa. Pues mira, Mamá, pa eres moito completo. máis guapa, mamá. Un bico. Lo Hugo, siento. Lara, gracias polo voso cariño e o máis importante, quédense agora diante da televisión porque este chaval estrea un programa na televisión de Galicia que se chama Somos Animais. Aí vamos.